Aquí estou, traio unha farta. Onte aprendín a facer bolachas de nata e estiven toda a tarde comendo nelas. Po, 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 po. Atende, Po. Para facer bolachas de nata precisamos unha cunca de nata, unha cunca de azucre, 3 cuncas e media de fariña de trigo, 2 ovos e unha culleradiña de fermento en pó. O primeiro que facemos é remexer a nata co azucre nunha cunca grande. Despois, engadimos os 2 ovos, 1 e 2, e mesturamos ben. Logo, engadimos as 3 cuncas e media de fariña. 1, 2, 3 e a media. Unha culleradiña de fermento e a amasar. Amelia, Po, isto vai estar boísimo. Cando a masa sexa toda da mesma cor, estendémola cun rodete ata que quede ben finiña, como un pano estirado. E agora, con vasos ou con moldes, facemos as formas. Iso vai estar boísimo, Amelia. Cantas estrelas! E agora ao forno. Que rápido se fixeron! Só 15 minutos. Vou comer bolachas todas. Ata logo, Po. Po, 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 po. Po. Están tan boas que vou facer máis. Unha morea. Xa marcha. Sí, deica logo. Vémonos logo.